Podes traer ti, vai traendo, e vas metendo ti, e eu vou che berrando según vai facendo mal. Moi ben, a ver se pensas que poño moitos lavalouzas, oiches. Así ves, está torcido. Espera aí. Vale. Non aproveitei atrás de todo. Está ben ou mal? No, está ben, está ben. Por ahora vas ben. Vou ben. A ver, entón, vou colocando, así serían os platos, vale? Así estaría perfecto. Vale, Por moi que? ben. Porque é moi importante, xa non lo vai a dar a caída do soporte, vale? Sí. Pero é importante non facer isto. Porque Por qué? senón non lava. Porque ten a aspa inferior, e por onde sale a agua cara arriba, daríamoslle no cu do plato e non nos lavaría ben. É algo que parece básico, pero que non é a primeira vez que o vexo mal feito, vale? Vale. Que faríamos? Cacharrería e platos grandes, abaixo. Cacharrería e pratos Cacharrería varia. Vale, aquí. Ollas, sarténs... Hai que non quere meter as sarténs, eu son de meter as sarténs tamén. E mételes en... Metos tamén, duran un poquinho menos, sí, pero eu tamén traballo algo menos. É o que falábamos antes. Vale. Que a gana de traballar podemos ben con ela. Vale. Sí, mira unha cousa, despois, ao respecto dos cubertos, como teñen que ir? A cesta, mira. Non sempre tapada, No, non é sempre tapada. Ti como porías ahora aquí un cuchillo? Xa simplemente por seguridade. Eu boca abaixo. Boca abaixo para cando vai a recollelo, sí. Por seguridade primeiro e segundo porque o mismo a aspa está abaixo e vai limpiar mellor. Ti sabes que moita xente o pon cara arriba porque os cociñeiros, para non danar o coitelo en Pero eles dañen prioridade a outra cousa. A outra cousa. Nos vamos a dar prioridade a cando nos levantamos da cama, ainda dormindo, vamos coller a cucharilla do café e non clavemos o cuchillo unha man. Aí está, por iso mismo. Vale. Moi ben. Entón, dito isto, aclarado o dos cubertos, as dixeches as sarténs abaixo. Sí. Neste caso, mire, poderíamos destacar tamén que aquí temos unha cesta, que está moi de moda agora, que non o trouxemos, a terceira bandexa. A terceira bandexa é unha bandexa para a cubertería que vai aquí arriba e colocamos, temos que ir colocando un a un, danos máis traballo colocalo, pero limpia un poquinho mellor, vale? Escoite unha cousa. E máis ganamos todo este sitio abaixo. Home, é unha cantidad de espazo impresionante e cargas moitísimo máis o lavalouzas. Exactamente. É interesante cargalo moito? Depende. Depende, resposta gallega para todo. Vale, temos, eu, por exemplo, no meu caso, suelo poñelo a media carga. Se o cargamos pouco, activamos a media carga e dicimos ao lavavajillas, non laves como se estuveras ao completo, non pasa nada por cargalo. Non podemos cargar demasiado de forma que a aspa superior nos toque nos platos ou nas ollas ou no que sea. Claro, pois non lava ben, lóxicamente. Vai romper a hélice, vai facer ruido, vai detectar un error e vai parar. E tampouco lava moi ben se non van ben repasados, non? Porque falando do funcionamento, non? Do mantemento do lavavaixelas. Hai que aclarar o punto de hai xente que o repasa moi pouco e hai xente que o repasa... Antes de meter. Eso vámoslo deixar para o final. Ai, sí, vale, pois entón contame como é o mantemento. Mira, o mantemento do lavabo. Vamos a falar. Primeiro, eu destacaría algo que a xente lle chama moita atención, que usemos sempre o modo eco. Eu dígolle, vas usar sempre o modo eco, porque vai ser como máis luz e máis agua vas a forrar. Escoita, pero levelle como 3 horas ou así. Claro, é o que di todo o mundo, sobre todo a xente maior, pero é un lavado de casi 4 horas. Como vai gastar menos que un lavado de media hora? Pois é moi fácil. Explica ti. O lavado de media hora ou 1 hora é un lavado moito máis intensivo e con moita máis temperatura, que é a parte que máis consume dun lavalouzas, un lavavajillas de toda a vida en carrota. A resistencia eléctrica. Entón, canto máis lle baixemos a temperatura da agua, menos imos gastar. O motor de recirculación de agua, eso gasta moi pouquiño. Entón, o lavado eco que fai? Baixamos de temperatura, pero alargamos o lavado, para que este enjuagado máis tempo e que é como se ti colles unha sartén moi sucia e deixas 6 horas en agua. Ao final, a porquería vais ter facendo. Entón, sustituímos temperatura, que é o que máis gasta, por alargar o tempo, vale? É dicir, interesa facer o lavado eco, o que leva moitísimo tempo. Mira, estamos falando que un lavado eco gasta 10 ou 12 litros de agua e 1 kWh máis ou menos de energía, que son 15 céntimos ou 20. Vale. Se nos vamos a un lavado intensivo, podemos duplicar tanto a agua como a energía, o aforro de luz. Entón, falamos de pasar de 15 céntimos a 30 ou 35 céntimos por lavado. E máis, en Galicia sempre temos a sisma de que non temos problema de agua, pero ahora sí que empezamos a ter problema de agua. Home, empezamos a ter... É que é mellor utilizar pastillas ou líquido? Esa é outra... Estás a todo, Estamos a todo. Sí, esa é outra pregunta das que che suele facer a xente. Claro, normal. É moi sencillo. Funciona igual de ben, sempre que sea un produto de calidad, a pastilla como o xabrón líquido. Cal é a diferencia? Que cada un está pensado para unha cousa. Facemos un lavado intensivo e corto, usamos líquido. Facemos un lavado máis largo, pastilla. Por qué? Porque a pastilla levalle máis tempo disolverse
se facemos un lavado de 40-45 minutos, a pastilla non vai chegar a desfacerse a tempo e o xabrón non vai activarse e non vai a deixar a lousa ben limpa. Cantas veces nos ten pasado coa lavadora, non? Coa roupa que metes na lavadora, se é en gran, se é en pó, É o mismo. non se lle vai se faz un lavado rápido. E despois, destacar que usemos o que usemos, sempre abrillantador, que vai aquí, non sei se se verá en cámara, pero o abrillantador sí. sempre a tope. Vamos a rellenalo a tope e a máquina vai a coller o abrillantador que lle faga falta. Por qué? Porque é importantísimo para a hora do secado. O abrillantador conseguimos que a agua escurra máis. Claro. E na hora do secado por condensación que non queden as típicas gotas, que non queden esas marquiñas, vale? El mesmo vai dosificando. Vai dosificando. Cando queda sin el, xa nos pide, dinos, estou sin abrillantador, méteme abrillantador. Escoita unha cousa, é o mesmo as recomendacións son as mesmas aquí que, por exemplo, nun lugar como en Baleares, que ten tanta cala a auga? No, mira, por exemplo, aquí encima temos o embudo para verter o sal. Por exemplo, en Carnota... Falando do sal, sí. En Carnota ou na costa na maioría de Galicia temos unha agua blanda que non ten prácticamente cal. Entonces, eu dixolle a xente que non gasto os cartos en sal, porque é unha tontería. A maiores, as pastillas 3 en 1 ou 5 en 1 traen un produto químico que sustitúe ao sal e xa lle axuda un pouquiño a que a máquina non sufra tanto, sempre tendo en conta que non temos problemas de cal, vale? Eso sempre hai que preguntalo cando, por exemplo, imos a túa tenda, non? Por exemplo. Hai que preguntalo porque así estás mellor. Hai xente que lle mete o sal simplemente por non ver o chivato da sal encendido, pero por facer falta non fai falta. Claro, podes desactivar, ademais, cun técnico. Ou cun destornillador, faz un furadinho e hai que rómpelo e saber xa está. E depois se rompes demais, vou eu. Moi ben, que máis debemos saber? Mantenimiento da máquina. Exacto. Unha vez ao mes, vale, aproximadamente. Mira, vamos a retirar este plato que puxestes ti do revés ou fun eu? Sí, creo que foi... A culpa está solteira. Fui David. David, xa sabía. Pero mira, xa te la mesiña posta e todo. Puxestes un plato antes de vir nós, non? Eu non puxen nada. E puxeste lo do revés. Eu non puxen nada que a mí non me Quita todos. dixeron nada. Os Mira, platos, a ver, que antes comentáchelo un pouco por riba, pero a mí non me quedou claro. Vou para a cociña. Vai para a cociña, sí. Vai cantando o café, por favor, e tal. A mí non me quedou claro. Entón, antes de meter os pratos no lavabaixelas, hai que quitarlle o resto. Ti como faz cando paso o lavavajillas todos os días? Eu é que non o poño porque non teño en casa. Entón, Esa é moi boa pregunta. é que non o poño. É que eu lavo a... Porque non o paso, está. porque non o tes. Porque non o teño. Pois mira, que sepas que se estás lavando a man, estás gastando entre 50 e 80 litros para lavar 2 ou 3 servicios. Ti por vender E o que con faz, lavavajillas gastarías 10. o que fai por vender, Oye, si sabes como lle chaman a fregar ca Villa Berta en toda España? Fregar a la gallega. Exacto. Non ter do da auga, entendes? Mentre se abonamos e todo, o grifo correndo. E vamos a gastar 50, 60, 70 litros. Isto no modo eco gastamos 10. Ahora, podes facer como meu pai. Meu pai algunha vez olvídase de pôr o lavavajillas a funcionar e saca a lousa sucia, porque a limpia tan ben antes de cargalo que xa casi non distingue se está lavado ou se non. Cara, que é algo moi curioso. Eu teño visto moito xente que igual pon o lavabaixelas cada moito tempo porque di, vivo só ou tal. É que cando pon que tengo comida na casa, lava os antes e despois os mete. É como o repaso. Temos que sacar. Non atáscase. Temos que sacar sí ou sí os sólidos. Vale. E o resto olvidámonos. Os sólidos, aí para está. dentro, por aforro. Vamos a aforrar moitísima agua. Vale. Eu teño despois outra dúbida, porque claro, usa o lavabaixelas e tal, pero despois como hai que deixar entreaberto, podes pechar inmediatamente, deixas a... Cando remata, vai. Hai un lavavajillas modernos, o secado do lavavajillas faise por condensación, vale? Cando fai un enjuagado co abrillantador, sube a temperatura un pouquiño, todo o equipo colle moito calor dentro, e depois por condensación seca. E que pode pasar? Que se ti o deixas moito tempo aberto, a propia condensación vai se alargar un pouquiño máis e vai che quedar unha gotiña, sabes, que escurre. Que fan os lavavajillas modernos? Cando acaban, dá un golpiño e abre 2 dedos. Para que ese vapor que quedou dentro sala para fora e quede, sobre todo, a cristalería moito máis limpia. Claro. E ademais que non haxa tanta... Que non quede esa condensación aí dentro e que non há bomeda dentro, cuidemos a máquina. Claro. Eu creo que temos por aí unha consulta, Sí, porque Pichín sempre di, eu quero ter un consultorio, abrir o consultorio, un queres caldo, toma do. A ver, aí tes. A ver, vamos a ver. Boas tardes, teño unha consulta para Pichín. Por que cando meto pratos ou tapes no lavalouzas saeme cun sabor, cun olor a pastilla de deterxente? Vale, eso suele ser típico e suele pasar moito cando usamos
sobre todo, unha pastilla de baixa calidad é a mellor pastilla en un lavado corto. Polo que falábamos antes, non lle dá tempo de facerse ben, non o vai evacuar ben e vai nos quedar aí un regustillo a xabrón. É unha pregunta, podría ser porque se obtura tamén a saída da auga? É que é importante, que íbamos dicir antes, facer unha vez ao mes unha limpieza de filtros, que o leva aquí abaixo, vale? Dámoslle media volta, sacamos o filtro así para arriba, limpiamos o filtro, nas aspas sacamos as aspas, depende do modelo, e limpiamos os buratiños que ten as aspas, e, sobre todo, unha vez ao mes, deberíamos facer unha limpieza, se a máquina ten un programa de limpieza a alta temperatura, facelo, e se non, poñer un lavado intensivo a 65-70 grados con un limpiamáquinas, que xa temos no supermercado tamén, sin nada. Eso é. Por qué? Porque se temos tendencia de facer o lavado sempre en modo eco para aforrar cartiños, é un lavado que estamos facendo sobre 45 grados. O lavado intensivo vai a 70. Que pasa? Canta máis temperatura, máis suciedade e máis porquería desfacemos e botamos para fora do lavavajillas. Vai nos agradecer a máquina, vai nos agradecer as gomas, as xuntas, todo eso, un lavado unha vez ao mes con temperatura, a factura da luz, o jallas, que chamábamos ali en... Ti que és de xallas tamén, non? Home! O jallas, Iberdrola e compañía. Que non puiden estar en San Cristóbal unha festa tan bonita que se fai cos coches en Santa Comba e que non podo estar nin sequera no Albariño, que tamén están en festas, un bico.